estamos facendo as charlas do Pexón porque o noso interés é que os veciños coñezan de primeira man o traballo que se está facendo, os cambios que estamos facendo, e, polo tanto, é necesario que todos os veciños conozcan o documento. Este documento se está traballando en él, a medida que vamos traballando en él e que vamos avanzando en él, nos o presentamos aos veciños. Por tanto, o primeiro que quero decir é que isto que vamos a presentar aquí é un borrador de Pexón. É un borrador de Pexón. É un borrador de Pexón, que eu estou parado, que como me fallo isto, lo leamos. É un borrador de Pexón, aí está. É un borrador de Pexón que está feito, ou que estamos traballando en base a 4 criterios, 4 fitos, 4 cuestións. A primeira de todas, como ben saben, en setembro de 2014 aprobouse un Pexón de xeito inicial, aprobación inicial do Pexón 2014. Ese documento, que creo que todos coñecen, que foi un documento que tuvo 4.000 alegacións dos propietarios, 4.000 alegacións dos veciños e dos propietarios. Ademais, ese documento tuvo un informe da Xunta de Galicia, ten un informe da Xunta de Galicia que, como informe da Xunta de Galicia, temos que cumplir. Xa lles adianto que, entre outras cousas, este informe da Xunta de Galicia nos decía que había unha proxección excesiva de viviendas. O Pexón do ano 2014 proxectaba en torno a 7.500 viviendas novas. 7.500 viviendas novas. O Grove somos un concello de 11.000 habitantes. Certo é que somos un pueblo turístico e que hai viviendas de segunda residencia, pero que proxectaba 7.500 viviendas. Por lo tanto, xa a Xunta de Galicia nos decía, cuidado a ver a onde ides, que isto é un pouco exagerado. E tamén hai unha novedade moi importante, que o documento do ano 2014 se fixo coa Lei do Suelo do ano 2010, Lei do Suelo de Galicia do ano 2010, pero é que resulta que desde o ano pasado temos unha lei nova do suelo, que é a Lei do Suelo 2016. E temos outro problema engadido, que esa Lei do Suelo, que se aproba, todas as leis despois teñen un reglamento. O reglamento explica como hai que aplicar a maioría dos artículos, especifica máis como se aplica a lei. E o regulamento da Lei do Suelo é de novembro de 2016. Vou procurar non mover isto, porque senón armamos. Por lo tanto, cal é o problema que tivemos? É que estamos tendo que nós empezamos o traballo no 2015, en base ao documento 2014, en base ás 4.000 alegacións, en base ao informe da Xunta, empezamos a facer un documento, pero en 2016 aprobou unha nova lei, en novembro sale un novo reglamento e tuvemos que cambiar cousas, porque a nova lei e o reglamento marcan cousas diferentes. Por lo tanto, ese é o traballo que estamos facendo. A partir de aí, este era o documento 2014, este documento non se ve ben, son moi consciente, pero a partir de aí estamos facendo o traballo e, como sempre, esta creo que é a 18ª charla que temos. 18 charlas, desde xullo, máis ben, do ano 2015, desde que entramos nós no goberno, porque nós xa habíamos feito como Partido Socialista varias charlas, xa estuvéramos en este mismo local, pero desde 2015 levamos con coa de hoxe 18 charlas. E eu imagínome que chegaremos ás 50, ás 60 ou ás 80 charlas, porque a nosa intención é que todos, absolutamente todos os veciños, conozan o documento, conozan como lle vai quedar a súa propiedade, a súa finca e o seu solar. Por lo tanto, estamos traballando en esa línea e, insisto, o que hoxe vamos a presentar aquí son propostas que estamos traballando, que temos avanzadas en base ao que nos foron pedindo principalmente os veciños, o que nos foi pedindo a Xunta de Galicia e o que nos exixe a Lei do Suelo. Bien, hoxe vamos a falar basicamente de un modo amplio desta zona de aquí. E esta zona
pois prácticamente vai a coller desde Conchases hasta Viña de Millán, Hortos, Viña de Millán, casi chegando a Porto Meloxo, para que nos centremos, e desde a Avenida de Portugal hasta Terra de Porto, Rons. Esa é a zona que vamos a falar hoxe. Ainda que, por suposto, se ao final queren falar de máis zonas, eu non teño ningún problema. O que pasa é que estamos facendo charlas, fai unha semana estábamos en Ardia, hoxe estamos en Mecos, xa anuncio que a siguiente seguramente será en Cominiño, pois para falar da zona de Cominiño, Senriñas, Meloxo e esta zona. E a partir de aí iniciaremos as charlas no rural, San Vicente, Balea, Remoredo, e volver a empezar. A nosa intención, como saben, é aprobar o Pexón. Queremos levar o Pexón ao pleno. Pero para levar o Pexón ao pleno, o primeiro que nos queremos é que todos os veciños coñezan este documento, que sepan como vai a quedar a cousa, que o sepan antes de levarlo ao pleno. Por lo tanto, o noso compromiso sigue en pé. Si esta é a 18ª reunión, insisto, si coa 20 chegáramos, perfecto, pero se necesitamos 100, nós o que queremos é que todo o mundo conoza o documento antes de que o levemos a pleno. Ben, entonces, como decía, hoxe nos vamos a centrar en esta área, pero se queren falar de outras áreas, despois falamos. E insisto, un pouquichiño de paciencia, vou intentar ser rápido, claro, e as preguntas que teñan, por favor, gáldenas para o final, porque ao final aquí vamos a quedar, temos todo o tempo do mundo, polo menos eu, nós, o goberno que estamos aquí, os representantes, para escoitar críticas principalmente, porque a partir da crítica é como podemos seguir correxindo o documento, para recibir propostas e para recibir, sobre todo, as impresións que podan ter. O único que lles pido é que esperen ao final, porque como son varias diapositivas, empezamos a falar todos e entonces non acabamos e seguramente nos perderemos. Bueno, iniciamos. Sempre vamos a seguir a mesma estrutura. Primeiro vamos a poñer os documentos do 2014, que é o documento que está aprobado. Insisto, o Pexón está aprobado inicialmente. Cales son os pasos? E hai que aprobarlo inicialmente, hai que aprobarlo provisionalmente en pleno outra vez, e xa a Xunta teria que facer un informe favorable para aprobarlo definitivamente. A día de hoxe estamos na aprobación inicial, queda a provisional, que iso é competencia do pleno, do GROVE, e despois queda a aprobación definitiva que corresponde á Xunta de Galicia. Ben, esta, como ven, era a proposta que había no ano 2014 para toda a zona de Rons, Canto Doxo, concretamente na zona que estamos, na zona que estamos ahora mismo, que é isto é a fábrica, e xa aquí se empezaba a ver un zoom que tiñamos, un zoom que continuaba con este de aquí. Disculpen un pouco os planos do 2014, porque o anterior equipo redactor nos deixou o material que nos deixou, e temos que estar recompoñendo un pouco a figura. Eu vou a procurar que todos vexan o documento perfectamente e se hai que volver a repetir documentos non temos problema ningún. Entonces, hai unha primeira área que era a que falábamos de Canto Doxo, Rons, que ven por aquí, que era todo un zoom que collía todo isto e que collía todo este ámbito. Se acordan? Sí? Ben, ademais aquí había outro zoom que recollía todo este ámbito de aquí. Isto xa empeza a fazer. Suerte que teño aquí un amigo que se acordou de min e me deixou outro porque sabía que eu gasto todo. Entonces, bien, entonces aquí había outro zoom, como poden recordar, aquí había o zoom da Carballeira, para que nos enteremos na entrada esta, aquí está Prefabricados de ENA, Alexandre Bóveda, aquí está Golosos, para que nos vayamos situando. Aquí había todo un zoom que afectaba a toda a Carballeira, aquí na calle do Sol xa había este vial, outro zoom que afectaba a toda esta parcela, aquí entre a Guieira, Callolanda e toda esta zona xa había outro zoom importante con todo este vial, esta zona verde e equipamentos, o que recolle isto Alexandre Bóveda con Rosalía de Castro había outro. Estes primeiros planos que poden ver, non? Bueno, isto era o que propoñía o 2014. Ahora vou ter un problema. Bueno, sempre hai solución. Isto é o 2014, como poden ver, un pouco máis fijo, xa centrándonos en este primeiro zoom, que é o de aquí, o que quedaba aquí ao lado da guardería e deste ámbito,
que como poden ver era un zoom que recollía todo isto e que recollía todo este ámbito. ¿Sí? Bien. Nas normas subsidiarias do ano 97, que son as que están aprobadas definitivamente, e as normas subsidiarias do ano 96, que se aprobaron no 96 e entraron no 97, é a normativa urbanística que temos a día de hoxe. Iso quedou aprobado do ano 97. E, polo tanto, é o documento base do cal nós partimos. Nós temos que partir dun documento de cal, do que está aprobado no ano 97 pola Xunta e polo Concello do Grove. Entonces, este é como estaba proxectado no ano 97 esta zona. A protección de Canto Dorxo, toda a zona da guardería, toda a zona de Rons, e esta zona de Rons xa había unha unidade de execución, como poden observar aquí. Entonces, nós, como partimos deso, a primeira proposta que trasladamos é, como poden ver, esta é a fábrica, esta é a guardería de Rons, todo isto queda xa fora dun zoom, queda fora do zoom, e todo este ámbito de aquí abaixo tamén queda fora do zoom. Que queda no zoom? No zoom queda este ámbito de aquí, isto que estou marcando eu agora. ¿Sí? Isto de aquí e isto que corta por aquí e vai aquí. Por qué? Porque prácticamente é o que temos nas normas subsidiarias. E mover, cambiar os ámbitos que xa están recollidos no ano 97 non é nada fácil. Por lo tanto, a primeira proposta que trasladamos é o zoom que antes chegaba por esta zona de aquí e acollía todo isto e collía todo isto e collía parte desto, se reduce e queda no que queda por desarrollar prácticamente. O que está ahora mesmo recollido é o que queda por desarrollar. Todo o demais, como poden ver, e xa me adianto, cando vexan color amarillo 4.4, que creo que por aí non se lee, pero pode, recolle 4.4 amarillo, digamos un pouco laranxa 4.3 e o que é rosa 1.2, 1.1 ou gris, todo eso é licencia directa. Licencia directa. É dicir, se este documento se aprobara así mañán, toda esta zona de aquí, toda esta zona tería licencia directa. Menos esta área porque hai que desenvolver, porque aquí hai varias parcelas, hai unha bolsa de terreno e habría que facer un pequeno desenvolvemento. Por lo tanto, eso quedaría así. Está recollido como nas normas, incluso un pouco menos. Todo o demais xa sería licencia directa, cousa que antes non pasaba. Quero dicir unha cousa tamén importante que é unha novedade este novo Peuxón. Antes, as normas subsidiarias do ano 96, 97, se vostedes querían construir un edificio, o fondo da planta baixa tiña como máximo 25 metros. ¿Sí? 25 metros de fondo. Ese é o tope. E os pisos, primeira planta, segunda planta, terceira planta, o que che daba a lei para construir, era un máximo de 14 metros de fondo. ¿Sí? Entonces, 25 e 14. Con este novo Peuxón vamos a cambiar eso. Entonces, vais a poder construir nos baixos hasta 30 metros, por lo tanto, ganamos 5 metros de fondo, 30 metros, e os pisos van a poder ter un fondo de 16 metros. Ahora tiñamos 14, pasamos a 16, ¿sí? A 16 metros. Por lo tanto, gánase en edificabilidade. Ademais, se fora necesario instalacións complementarias para cumplir requisitos para determinadas actividades, estamos facendo unha redacción de tal xeito que esas instalacións anexas ou auxiliares non computen como edificabilidade. Por lo tanto, sempre se podría permitir instalacións complementarias, pero iso quedará un pouco na redacción das normas. Por lo tanto, a primeira proposta, como poden ver, reducimos totalmente ese zoom e o demais queda con licencia directa. Como poden ver aquí abaixo, estamos falando xa Avenida do Conde, Terra de Porto, aquí tamén había un zoom que recollía toda esta área, os que poden estar afectados os poden reconocer. Bueno, pois a proposta que facemos para aí, como decía, esta área de aquí,
esta área de aquí era todo un Zoom, ¿sí? Todo isto era un Zoom, isto é a Avenida de Portugal, isto xa é Terra de Porto, bien, todo iso era un Zoom, e agora o que lles propoñemos, perdón, isto era como estaban as normas, e daqui non se ve moi ben, pero poñemos as normas para que sempre teñamos presente que as normas mandan, porque isto sí está aprobado, e agora o que propoñemos para esa zona, como poden ver, é eliminamos ese Zoom, aí non hai Zoom, polo tanto, todo isto que estaba metido nun Zoom queda tamén para licencia directa. E máis, estamos facendo revisión do catastro, porque sabemos que o catastro non está nada ben, e estamos atopando pequenos viales que o catastro ten como públicos e que antes non se recollían. Iso é moi importante, porque saben que para poder edificar, para que unha finca pase a ter condición de solar, a primeira condición, a primeira de todas, é que ten que dar a un vial público. Non vale servidumbre de pasos, non valen pasos privados para carros. Ten que ser un vial público, ¿sí? Ben, por que digo isto? Porque de repente poden ver aquí que o anterior pexón non recollía, por poñer un exemplo, estamos recollendo viales que o catastro ten reconocido como viales, de tal xeito que se antes non estaban recollidos, para poder edificar aquí había que abrir un vial, porque non había, ¿sí? A día de hoxe, o que lle propoñemos é que aquí, habendo e reconocendo estes viales, estos terrenos de aquí pasan a poder ser edificables, porque dan a un vial público. Polo tanto, esta área de aquí pasou de ser un Zoom a ser de licencia directa. De licencia directa. Como poden ver, continuamos por a Avenida do Conde e damos tamén todo o ámbito de licencia directa. E agora sigo explicando. Como decía antes, na Calle do Sol había aquí outro Zoom, ¿sí? Se acordan? Na Calle do Sol, van deixar aquí dous. Este de aquí era un Zoom, abríamos un vial, un Zoom, a petición dos veciños ese Zoom desaparece, por tanto xa non hai Zoom tampouco. Ben, aínda que aquí non se ve moi ben, esta é a calle Aguieira, con o Jato, e Travesía da Aguieira, aquí tamén había un Zoom que lle chegaba todo isto, ¿sí? Un Zoom que chegaba todo isto, que creo que podemos ver aquí, que era este de aquí, poden ver toda esta afectación, todo isto quedaba afectado por un Zoom, todo. Ben, pois a día de hoxe ese Zoom desaparece. Quero repetir e deixalo moi claro, estar dentro dun Zoom ten as súas inconvenientes, hai que participar no desenvolvemento, hai que abrir viales, hai que ter unha mesa de compensación, non me acordo o nombre, bueno, hai que facer un reparto. Claro, outra cuestión é, se sacamos o Zoom, todos temos que ter moi claro que se eu non teño unha finca que teña acceso a un vial público, dificilmente vou poder edificar. Dificilmente non, imposible. Primeira condición, frente a vial público. Ahora ben, nos sacamos os Zooms que a xente nos foi pedindo. Seguimos avanzando, aproveito este plano para seguir avanzando e vamos a seguir explicando máis. Non sei se acordarán que aquí, este área aquí xa é Alexandre Bóveda, Rosalía de Castro, Alexandre Bóveda, Rosalía de Castro, está con Chases. Aquí tamén había un Zoom para o desenvolvemento, cando xa dá un vial público como é Alexandre Bóveda, ¿sí? Pois aquí, agora, ese Zoom desaparece. Estaríamos a falar desto. Deixeme que me sitúe, non parece que estou mentindo. Sí. Isto é con Chases, isto é Rosalía de Castro e Alexandre Bóveda. Eso cambia e queda para licencia directa. Licencia directa. Me adianto. Isto é para que nos vayamos situando. Calle do Sol, Pedro Carlos Dena, Alexandre Bóveda. Aquí está a calle sin salida, aquí está Golosos, ¿sí? Aí había un Zoom que atravesaba todo isto por aquí. Ese Zoom desaparece. Todo.
pero ahora lle vou enseñar máis. Entonces, continuamos. Entonces, esta parte de aquí, como poden ver, aquí queda máis ampliada, polo tanto, queda todo en licencia directa, absolutamente todo. Que vai a definir? O 4.3 o 4.4 máis ou menos son iguales a partir de 300-350 metros de parcela mínima, porque aparte de dar a fronte a un vial público, teño que ter unha parcela mínima. Non podo construir en calquer parcela, teño que ter unha parcela mínima. Aquí se permite edificar con parcela mínima baixo máis un, vivienda unifamiliar, aquí no rosa son, habitualmente pon baixo máis 2, baixo máis 3. O que estamos recollendo é baixo máis 2 máis baixo cuberta, baixo máis 3 máis baixo cuberta. E recorden, coa novedade, 30 metros de fondo en vez de 25, 16 metros de fondo en vez de 14. Por iso cambia. Adiántome un pouco, os que están implicados, este era, se non recordo mal, o SUED número 8, sí. Isto era o SUED número 8, isto era o número 7, e aquí abaixo quedaba 6, 7, 8 e 9. Sí, mellor. SUED 6, ahora vamos a ver mellor que teño outro plan de exemplo. 6, 7, 8 e 9. Todos quedaban conectados por un vial, sí? Todos quedaban conectados por un vial, todo eso desaparece. Desaparecen todos os usos. Por lo tanto, queda como estaban as normas subsidiarias. Licencia directa. Por poñer en exemplo, todo este é vial de hortos, aquí había un SUM e aquí había outro. Iso desaparece e, por lo tanto, desaparecen tamén os viales que conectaban os SUMs, que atravesaban. Pois todo o que é desde a Carballeira, Viña de Hortos, Viña de Millán, Pereiros, todo eso desaparece. Ben, como vos decía, aquí tiñamos outro SUM, que ahora vamos a ir falando. Bueno, isto é repetitivo. Isto é a Avenida do Conde, é o que falaba antes. Aquí está o SUED número 9, este é o Peixón do 2014, o que está aprobado. Como poden ver, este SUED tiña este vial aquí, aquí estaba o 8, este vial terminaba nunha rotonda, seguía para aquí, tiraba para atrás, conectaba con este e tiraba. Ben, todo iso, como poden ver, desaparece. Non hai rotonda xa en Avenida do Conde, non hai viales que atravesan por os medios das fincas e non hai SUEDs. Os SUEDs desaparecen porque nos lo pediron os vecinos. Entonces, todo isto, como poden ver, desaparece. Eso que significa, que tampouco lles quero mentir, e temos que ser todos conscientes. Temos que ser conscientes que as cousas teñen unhas posibilidades ou outras. Se eu antes estaba aquí dentro, ou aquí, a través de un desarrollo urbanístico se podía desarrollar, podía ter a posibilidade de edificar, facendo viales, a día de hoxe, isto non se pode edificar. Por qué? Porque a día de hoxe, estas áreas que quedan aquí en blanco, que despois vamos a ver mellor, quedan sin acceso a vial público. Por lo tanto, como non teñen acceso a vial público, non se pode construir. Como se vai poder construir aquí? Alrededor dos actuales viales que temos. Os viales que temos. É certo que temos aquí un vial, que vou a ver se teño un plano. Ben, vou a seguir porque despois, cando teño un plano general, falamos deso. Como poden ver tamén, estamos en Rosalía de Castro, este é o colexio de Rosalía de Castro. Aquí había un SUM, aquí había varios SUMs que conectaban na zona da Carballeira, este SUM da Carballeira que conectaba con este daqui, este na zona de Conchases e este na zona esta daqui. Ademais do SUED famoso que conectaba este vial con este, o 6 co 7 a través deste vial, e como poden comprobar, iso todo desaparece. Como poden ver, desaparece. Estamos falando, este sería o 6, este sería o 7, este sería o 8. Todo iso, como poden ver, desaparece. Xa non hai SUEDs e non hai viales que conecten. Como lles decía antes, se vimos desde Terra de Porto a Hortos, queda como está agora, prácticamente.
licencia directa a través dos viales. E aquí a baixada e a zona de Pereiros exactamente igual. Por lo tanto, queda como estaba nas normas subsidiarias, desaparecen os SUETs. E como poden ver, desaparece o SUN que había delante de Rosalía de Castro, desaparece o SUN que había na zona de Conchases e desaparece o SUN que había en esta zona xa tirando para a Carballeira. E, como poden ver, desaparece o famoso SUN que había na Carballeira tamén. Por lo tanto, aquí van a poder edificar os que quedan ao borde do vial, van a ter unha edificabilidade os que queden en torno a este vial e os que queden todo en vial. Os que quedan no medio, se non teñen acceso a vial público, non van a poder edificar. Pero era unha das peticións que nos estaban trasladando os vecinos. Por lo tanto, poden ver que o SUN que estaba aquí, bueno, non teño moi bons planos, pero o SUN que estaba aquí, o SUN que estaba aquí e o SUN que estaba aquí na Carballeira, todos estes tres, con este de aquí, desaparecen. De tal xeito que, como poden ver, todo queda de licencia directa. Certo é que as normas subsidiarias xa tiñan recollido determinados viales que agora se recollen porque están nas normas subsidiarias. Por lo tanto, esta zona de Conchases, Carballeira, queda prácticamente, ou sin prácticamente, como están nas normas subsidiarias. Así é como queda. Desaparecen os SUNs que había e queda en eses ámbitos. Certo que hai determinados viales que temos que estudiar como se levarían a cabo porque son viales novos. Hai viales como este de aquí, estes, que serían novos. Eso é discutible, pero polo menos é o que está nas normas subsidiarias. Posible de cambiar? Bueno, hai que estudiarlo, pero a día de hoxe, eso é o plantexamento que temos. Por lo tanto, donde antes, que esta era unha das zonas máis conflictivas do Pexón, ou polo menos nós entendíamos que máis protestas e alegacións tuvo, estaba todo cheo de SUETs e de SUNs, como poden ver, queda todo limpo. Insisto, é importante ser conscientes do que significa isto. Isto quedará suelo rústico, o que quede blanco é suelo rústico. Eu non lle quero mentir a ninguén. Que significa suelo rústico? Para patatas, lechugas e tomates. ¿Sí? Así creo que me entende todo o mundo. Vale? Si teño un color, teño licencia directa. Dependendo da parcela que teño, vou poder construir vivienda unifamiliar aquí ou aquí. E se aquí, pois terei baixo máis 3 e baixo coberta, ou baixo máis 2 e baixo coberta. Ahora, as zonas blancas quedan como suelo rústico e, insisto, iso queda para lechugas, tomates, patatas, millo ou... Silvas e toxos. Exactamente, silvas e toxos. Ben, no ámbito do cementerio tamén aquí había un SUN que metía un desarrollo. Eso tamén desaparece, por lo tanto queda exactamente igual como estaba. Aquí se planteaba unha edificación, non se vai a poder edificar, só se vai a poder edificar contra o vial que abramos no seu día para o centro de día, que estamos tramitando, e como está ahora actualmente, todo alrededor. Por lo tanto, todo aquel desarrollo que quedaba aquí tamén ao entorno do cementerio desaparece. Non queda como tal e, por lo tanto, xa non temos, non? E despois, como poden ver, Pereiros, Hortos, a Carballeira, pois como está prácticamente agora. Os que teñen as casas siguen mantendo as casas e os que teñen as fincas ao lado dos viales van a poder edificar. E os que teñen as fincas en estas zonas non van a poder edificar. Esa é o que hai. Non hai máis historia. Certo é que creo recordar que a maioría da xente tiña as fincas estas chegan hasta atrás. E a maioría tende xa edificado vial ou casas por esta zona. É certo que vos metían parte da finca edificaban un suet e a outra quedaba limpo. Bueno, pois agora nada deso queda tal cual está. Como poden comprobar, aí é o que teñen. Entonces, esas son as zonas que trasladamos. Aquí o poden ver un pouco máis ampliado, todo o que é a Carballeira. Aquí había un SUN que chegaba hasta aquí, se non recordo mal.
máis menos, e iso todo desaparece. ¿Sí? Este van a edificar, aquí baixo máis 3, aquí baixo máis 2, aquí baixo máis 2, e a partir de aquí, vivendas unifamiliares de licencia directa. Como insisto, estes son os viales que quedan un pouco non en cuestión, sino vamos a estudiarlos mellor como se poden desenvolver adiante esos viales para darlle edificabilidade a todo isto. En calquer caso sería a través de cesión dos veciños que queran edificar, lógicamente. Se eu quero edificar e non teño vial, pero está recollido, teño que ceder para facer o vial. E se eu quero edificar, teño que facer a parte que me corresponde. Pero eso é diferente de se teño que entrar nun suel e teño que facer o reparto de terras e teño que ceder o 15% para a zona verde, o 10% para o Concello e a 1000 viales. Isto é, eu edifico, cedo, edifico. Iso é o sistema actual, o sistema que temos a día de hoxe. Ben, entonces seguimos. E como lles decía, aquí o poden comprobar perfectamente, isto todo é Alexandre Avenida de Portugal, e estos son o 6, o 7, o 8 e o 9. Antes todo eran suets e todo había un vial que conectaba todo. Conectaba todo e aquí conectaba con unha rotonda. Pois todo eso desaparece e, por lo tanto, quedamos todos con licencia directa, non? A partir de aí, como insisto, é o que nos pedían, recollemos viales que antes non se recollían, por lo tanto, aquí se gana un pouco de edificabilidade, porque dá vial público, cousa que antes non se recollía, e pouco máis que contar. Quero dicir, pouco máis de contar, na exposición de dicir que isto queda o máis simple, o máis sencillo que nós podemos ver. Creo que estamos recollendo o que os veciños a través das alegacións nos pediron. Sí? Eu, como tamén veño a debatir, e son unha persona que non só escapar dos debates, porque creo que os debates son necesarios, porque é a única forma de falar claro, e se falamos claro a través do debate e da crítica, seguramente nos entendemos, ou pelo menos falamos claro. Sei que aquí hai un conflito, porque se propón ampliar este vial contra estes de aquí a cambio de darlle máis edificabilidade. Aquí, lamentablemente no seu día se edificou sin haber retranqueado e deixar terreno, que había aquí terreno de sobra para ampliar este vial, e ora a ampliación deste vial teria que ir contra estes de aquí, non? Claro, a cambio que se lle dá baixo máis 3, ahora mesmo aí baixo máis 2, podrías darlle unha planta máis. Isto é estudiable, por lo tanto, vexo que hai presentes algúns dos propietarios aquí, e me gustaría que pudéramos falar con este tema concreto. Por qué? Porque isto vai vinculado a unha posible salida de autobuses desde o Paseo del Ordelo, pero nós, políticamente, non acabamos de ver moi claro, teño que decir, os técnicos non lo plantean, como dicía antes, isto é unha proposta, un borrador, é un borrador, sinceramente, non creo que fagamos moitos cambios, algún sí, pero non moitos cambios, e, polo tanto, esta parte creo que é estudiable. Polo tanto, me gustaría poder ter unha reunión con técnicos e falar. Por qué? Porque iso significaría ampliar aquí este vial, pero despois aquí teríamos un problema para a salida. Nós estamos valorando, no goberno, se me permiten a expresión, bajeamos moito, e como bajeamos moito, estamos buscando outras salidas do pueblo que non sean por aquí. Entonces, posiblemente isto non teña moito sentido coa idea que ahora mesmo temos de sacar o tráfico pesado do Grove e os autobuses do Grove por outro lado. Non recura pola Cidadella? Pola Cidadella hai moito que escalar. Hai moito que escalar. Estamos valorando iso, pero primeiro, iso xa é un problema de tráfico. Por lo tanto, se a nosa solución de tráfico, porque claro, o documento do Pexón é un documento urbanístico, pero tamén hai que pensar no tráfico, hai que pensar no futuro, por onde entran os coches, por onde salen, por onde entran os camións e por onde salen. E estamos valorando outras salidas que non pasen polo centro do pueblo, e, polo tanto, non ten moito sentido que nos estemos proxectando outras viales de entrada e salida e que aquí fagamos unha ampliación para darlle máis cabida. Ao mellor hai que recortar algo, porque aquí, a verdad, é estreito e non é cómodo, pero posiblemente non sea necesario todo o que se plantexa. Como digo, son consciente de que aquí hai un problema e
E aquí hai un problema ao cuadrado. Un problema ao cuadrado. De feito, a persona que está afectada polo hórreo, pola vivienda, se estuvo falando con nós, nos fixe un planteamento, bueno, isto vamos a estudiar. Quero dicirlo como partes conflictivas, que seguramente hai alguna máis, e aquí estamos para falar deso, pero eu creo que o resto, como poden apreciar, queda en base ao que nos pediron os veciños. Non querían suels, non querían calles, carreteras, viales que atravesaran as fincas e que atravesaran todo este ámbito, e non querían os sums. Nós recollemos esas peticións, os trasladamos aos técnicos, e hoxe é o que lles estamos presentando. Ben, en ese sentido, no ámbito da charla de hoxe, creo que é o que viñemos a falar, é un ámbito moi importante, pero creo que a característica máis importante de todas é que prácticamente todo o que estaba metido en Suez se Sunt, o que fixemos foi sacalo. Sacalo, limpar, sacar, e que queda? Queda isto. Eu creo que era o que a maioría, xa sabemos que o pexón a justo de todos non é. E críticas sempre vamos a ter. Do que se trata non é tanto de ter críticas, que sabemos que vamos a ter críticas. Nós o que queremos é que os veciños o conozan e opinen sobre ele, e o discutamos, que non sea un documento que traigamos aquí aprobado. Este é o pexón e água. Non. Nós dixemos que isto era cos veciños ou non era. Por iso estamos aquí explicando. Entonces, en esta explicación, hoxe tocaba este ámbito e é o que queda. Resumindo, de todo o que levamos falado nesta non hora, 3/4 de hora, o que queda é que sacamos todos os SUNs e SUETs que nos pediron e só queda un. Perdón. Queda un que é, se isto vai, queda un que é o de RONS, por este daqui. Este daqui. Por qué? Porque aí, aínda que nós queríamos darlle outro ámbito, recortouse todo o que pudemos, pero menos non, porque os técnicos e a asesoría xurídica que nos leva isto nos dixo, oye, que as normas hai que cumplirlas tamén, hai cousas de normas que se poden cambiar, pero non todo. Porque claro, nós tamén queremos facer un documento primeiro que sea do agrado da maioría dos veciños e dos propietarios, que para iso está. Isto non é o documento do PSOE, nin do PP, nin do Partido Galeguista, nin Esquerda Unida, nin do BNG. Este é o documento dos veciños. Este é o pexón para os veciños. Entonces, temos que facer un documento o máis axeitado posible aos que os veciños nos piden. Ahora ben, temos que cumplir a lei, temos que cumplir as normas e temos unha asesoría, pero despois hai que cumplir coa Xunta de Galicia. E a Xunta de Galicia, aínda que nos aprobemos aquí o pexón provisionalmente, vai haber un informe da Xunta que nos vai dicir, oye, isto está ben, isto hai que corrixilo ou non. Entonces, nós tamén queremos facer un documento que estamos falando sempre coa Xunta de Galicia para que sea aprobable. Polo tanto, a partir de hoxe, en calquer momento, as nosas portas dos nosos despachos están abertas a todos aqueles que están aquí presentes, abertas para falar, sobre todo os que non están de acordo. Os que están de acordo, pois mira, pero os que non están de acordo e teñen outra proposta, a única condición que lles poño, só voulle poñer dúas condicións. Unha, ou prácticamente unha. Esa proposta, primeiro, ten que cumplir a lei do suelo. Porque hai algunhas persoas que nos propoñen cousas que despois de dicir, oye, machiño, sí, pero que a lei non o permite. Entonces, primeiro, a lei do suelo. E segundo, a poder ser, consulten con técnicos que controlan de urbanismo, consulten coa súa xente de confianza que controla o urbanismo, abogados, arquitectos, os que vostedes queiran, e que podan facer un plantexamento técnico e legal que nós lle podamos presentar aos nosos técnicos para poder cambiar as cousas, se é necesario cambiarlas. Se estamos de acordo, aquí, paz e despois gloria, como se di. Entonces, como lles digo, este é o documento que presentamos. Nós ahora vamos a empezar a iniciar unhas rondas de charlas cada vez máis intensas, cada vez máis cercanas e cada vez máis cotidianas, máis periódicas. Por qué? Porque ahora, nós, de todo o traballo que levamos feito e de todos os estudios das alegacións que levamos feitas, temos xa un documento, se isto me va, un documento
que ahora lles enseño que é isto. E isto que é? Vean, isto é o documento do Peixón do casco urbano, que como poden ver, prácticamente temos terminado. Prácticamente temos terminado. Isto é todo o casco urbano do Grove. Hai algúns cambios que temos que facer, hai algúns cambios que temos que falar, porque xa temos acordado unha cousa e que vai a cambiar algo, e outras cuestións que nos van planteando e que vamos a cambiar, ou polo menos vamos a estudiar. Xa lles adianto que unha zona que hai que estudiar é esta, unha zona que hai que estudiar cos técnicos é esta, hoxe non tocaba isto, hoxe tocaba esta parte, non? Entonces, que quero dicir con isto? O que quero dicir é que a nós é moi importante saber a opinión dos veciños, sobre todo aqueles que non están moi de acordo ou que teñen algunha outra proposta no seu ámbito ou no seu terreno, porque como poden ver, o traballo técnico está terminado e como poden ver, se eliminan todos os sués de aquí, tamén se elimina aquel que cruzaba desde a rotonda todo o vial hasta aquí, se acordan? Ahora vamos a abrir desde o Concello aquí un vial para que podan edificar todas estas. Esta rotonda seguramente se vai a reducir e isto de aquí vai a desaparecer e isto vai a ser un suelo. E despois a ver como solucionamos este tema de aquí, un vial que queremos abrir que conecte o pabellón de deportes, bueno, toda a zona do Monte da Vila, auditorio, centro de salud, instituto, con un vial de entrada e salida que conecte con Juan 23 e prácticamente o demais, como poden ver, o temos desarrollado. Se antes lles decía que o Peixón de 2014 estaban proxectadas unhas 7.500 viviendas, en este que nos presentamos están proxectadas viviendas que non chegan a 2.000. De 7.500 proxectadas baixamos a 2.000. E a maioría van a ser viviendas que os veciños, os propietarios, quedan desenvolver. Menos en este sués, porque están nas normas subsidiarias, a ver que pasa, o demais vai a ser prácticamente licencia directa. Temos que falar, por iso pa semana, espero que vayamos a Cominiño, falar de todo o ámbito dos cementerios, Enriñas, Cominiño e toda esta zona, a iglesia e o primer tramo de Avenida Portugal, e é unha das partes que nos quedaría. E a partir de aí, a seguir falando, a seguir explicando, e a nosa intención é que unha vez que acabemos estas rondas e que fagamos as rondas tamén nos núcleos rurales, que teñamos en sitios como este, e eu creo que Mecos vai a ofrecerse, porque sempre se ofrece, pois que un local como Mecos podamos ter nun panel os planos ampliados da zona que lle afecta o que vimos a falar hoxe, esta zona que lle afecta aos veciños, para que calquer veciño, tendo este clube aberto, poda vir aquí e poda vir a mirar. No seu momento, creo que non vamos a tardar moito, non poño fechas porque sempre me equivoco e me botan a culpa, pero eu espero que non máis de un mes este documento este na web do Concello do Grove e todos os que queran consultar xa a maior amplitud a súa finca para ver como queda, a podan acceder a ela a través da web. Entonces, que queremos? Queremos que os propietarios e os veciños conozan todo o documento, todas as fincas, como queda. E ese é o traballo que vamos a facer xa desde que empezamos a semana pasada en Ardia, e agora vamos prácticamente cada semana a ter unha charla para explicar todo isto, porque queremos levar o Peixón a probar. Por que? É moi importante aprobar un Peixón, porque a día de hoxe temos as normas, temos o decreto Cuíña suspendido, a maioría de suelos están con unha falta de seguridade jurídica importante. E por que é necesario ter un Peixón? Porque o Peixón principalmente lles vai a dar seguridade jurídica aos que teñen propiedades. Van a saber o que poden facer, o que non poden facer, pero van a ter unha seguridade, porque no momento que o documento se aprobe, eso é a norma urbanística do Concello do Grove. E o que queremos é seguridade xurídica para os veciños, que non estén pendientes de que se o decreto Cuíña, que se podo, que se non podo. Non, seguridade xurídica. A partir de aí, xa virán outros que farán outro Peixón no seu momento e ampliarán e farán bolsas de terreno. Nós dixémoslo desde o principio, queríamos un Peixón de mínimos, e o mínimo cal é? As normas subsidiarias do 96. Menos deso é difícil. Non digo que é imposible, pero é moi difícil. As normas subsidiarias do 96. A partir de aí, prácticamente isto se asemella moito a iso, con algunhas novedades, pero se asemella moito a iso. E nós queremos aprobar. E se podemos, e os veciños
vemos que están pola labor, vemos que nos apoyan, vemos que comparten o documento que nos vamos presentando, o Partido Socialista, o actual goberno do Grove quere levar este pexón, si pode ser nos próximos 3-4 meses. 3-4 meses, porque senón sabemos que non se aproba. E non aprobar este documento supón que no 2019 virá outro goberno que poderá modificar, se non está aprobado, poderá modificar. Nós temos un compromiso cos veciños de querer aprobalo. E como poden ver, temos xa un documento para levar. Ahora, o primeiro paso, que os veciños todos o conozan, non? Polo tanto, e remato xa para escoitar as súas críticas, os seus reproches, as súas preguntas e o debate. Remato. Si é necesario que falemos, si é necesario que se acerquen á oficina técnica ou ao Concello, e é necesario que falemos cos técnicos do Pexón ali onde non está moi de acordo, onde pode haber alguna variación, por qué? Porque agora queremos aprobar o documento. Por tanto, antes queremos falar con todos vostedes, pero nós queremos aprobar o documento. E como poden ver, é un documento que xa se pode ver perfectamente, non? A partir de aí, bueno, pois era o que hoxe queríamos vir a falar. Vou deixar esta diapositiva porque aquí vemos todo o plano do Grove, e eu, por orde, con voz alta porque non temos micro, por orde, e con voz alta porque non temos micro, e só lle pido que co mismo respeto que me acaban de escoitar a min e co mismo silencio que me acaban de escoitar a min, escoite co mismo silencio a persona que quera falar. Por qué? Porque non temos micro e temos que falar a voz. E se empezamos a falar individualmente non nos vamos a escoitar. Eu creo que seguramente a pregunta que fai un é importante porque varios poden estar afectados, sí? Por lo tanto, Gerardo, primeiro, pregunta, imagino que será por Conchases. Con respecto á Carballeira, non é edificable? A Carballeira, todo isto é edificable. Pero hai que abrir este vial, que non está aberto, hai que continuar este vial que non está, e hai que ver isto de aquí como abrimos. Aquí vedes que pon unha V. Vale, cando pon V pon un sistema viario xeral. É dicir, é posible abrilo. Ai, perdón. Perdón. Aquí. É posible que o abra o Concello, pero, como sempre digo, que o Concello abre un vial non significa que o Concello abre o vial e os que están aí abre o meu vial, o Concello está. Non. O Concello pode abrir o vial para favorecer a urbanización, ¿sí? Porque se de repente, lles vou poñer un exemplo que aquí non se ve moi ben, pero se vai a ver aquí. Miren, este vial de aquí, se acordan que antes iba por aquí e chegaba hasta aquí, ¿sí? Non sei se acordan moito. Bueno, pois aquí ahora nós propoñemos este vial que abre por aquí, de tal xeito que o tráfico pesado vaya por aquí, vaya a esta zona, volva e salga por aquí. Bien, isto, nós, en principio, é unha proposta de que iso se poda abrir a nivel municipal. Que vai da Avenida de Portugal hacia Carballeira arriba. Sí, un momento, contesto chora. Entonces, propoño un exemplo. Entonces, este vial, claro, un que está aquí e quere edificar, di, carai, se eu estou aquí no medio e quero edificar, teño que abrir todo o vial, non podo. Entonces, o Concello podería abrirlo para facilitar esa urbanización, pero lóxicamente, calqueira que despois poda edificar aquí ten unha conta pendiente co Concello. Podemos entender, non? Abrimos un vial, poñemos os cartos, adiantamos os cartos. Automáticamente ti podes edificar, pero lóxicamente vas ter que pagar a tua parte, os metros de fachada, de saneamento, de agua, de asfaltado e de acera, lógicamente. Por lo tanto, o Concello pode abrir un vial? Sí, pero o Concello pode adiantar os cartos para abrir ese vial, favorecer a urbanización, pero lógicamente cando se urbanice, hoxe, mañán ou dentro de 10 anos, habrá unha conta pendiente co Concello, porque ao fin e ao cabo o Concello, digamos, os cartos non son do Concello, os cartos son de todos. E se todos contribuímos para que aquí se poda edificar, lógicamente o que pode edificar ten que contribuir. E agora falo, ti me dis o vial que sale da Carballeira para aquí, para a Avenida de Portugal, este. De Avenida de Portugal a Valdeco. Este é a Avenida de Portugal, e isto de aquí vas para a Carballeira. Exacto, sí. Este. Hoxe en día quen pode edificar por aí? Aquí,
Todos. Sí, hoxe en día todos. Hoxe en día, aquí, bueno, estes de aquí no, porque creo que non sei se teñen o plano das normas. Espera. Carballeira, aquí non se ve, mira, aquí nas propias normas xa había unha unidade de ejecución, por lo tanto, a día de hoxe, todos os que están en este terreno de aquí, nos situamos, non? Situamos. Isto é a subida de Carballeira. Isto é Amador Mariño, sí? Para que se sitúen. Nos estamos situando todos, creo. Amador Mariño. No, perdón, Amador Mariño, aquí. Aí, exacto, isto é Conchas. Amador Mariño, subimos, entonces a partir de aquí todos estes non poden edificar. A día de hoxe non poden edificar. De feito, creo que aquí hai algún propietario e sabe que non pode edificar porque está metido nunha unidade de execución. E a partir de aí, esta xente de por aquí creo que tampouco, e aquí habría que abrir o vial. A partir de aí, estes non poden edificar, estes tampouco porque este vial non se abreu, estes viales non se abriron, e este vial tampouco se abreu, e este tampouco. Por lo tanto, estes terrenos de aquí a día de hoxe tampouco poden edificar. Bien, coa proposta que nos trasladamos, miren onde está Amador Mariño, ¿sí? Subimos para arriba e automáticamente todo aquel que teña un terreno que dé contra este vial vai a poder edificar. Licencia directa. Licencia directa. Vale, non te repiten ainda. Non, vale. O sea que poden edificar os que están na cancela, non? Sí. E os que estamos un pouco para atrás, Os que estades pa aquí, están na cancela. os que estades aquí dentro, non podedes edificar se non dades na É cancela. porque estou dentro do casco urbano. Como? Porque estou dentro do casco urbano. Por que? Porque estás no casco urbano. O que estou no casco urbano non podo hablar. Sí, claro, é que hai que cumprir o requisito que dicía, casco urbano, estás no casco urbano e non vas a poder edificar porque non te has pillado. Rural. Despois puxeron un casco urbano. Bueno, eso, en todo caso, aquí hai que ver estas fincas como quedan, porque a maioría son fincas largas que xa dan aquí, por eso teñen esa condición, porque se están dando aquí e tiran para atrás, igual que estas de aquí ou igual que estas de aquí. Isto de aquí é patio de manzana, e isto de aquí son as hortas ou a parte de atrás que vai a dar estas traseiras, e estas son estas. Que habrá aquí trozos de terreno que non son edificables, sí, porque non porque non estén en casco urbano, porque posiblemente non teñan parcela mínima, se non teño parcela mínima non teño edificabilidade, ou tal, pois hai que ver. A ver, aquí, Porque por motivo me planten a mí un casco urbano, a ver, espera un non momento, edificar aí. digo, Se deixaran como rural, non está? aquí dentro, me estás falando deste de aquí. Sí, ainda ten ángeles ali, o panel de ángeles. A ver. No, estamos falando de outro sitio, Aquela procesión que vai chegar hoxe. No. Estamos falando de outro sitio. É por aquí o que estás falando ti, Isto é a Avenida de Portugal, isto é a entrada do cementerio. Falando da Carballeira. Isto xa é máis Carballeira. Eu digo, ti estás entonces falando de aquí. Estou sempre falando da Avenida Portugal para Carballeira. Esta. Todos estes de aquí, os que den ao fronte van a poder edificar, igual que van a poder edificar os que den aquí. Ora, estes que están no medio non van a poder edificar. Tiño que pagar sin custa nada, Pero vas a ter que pagar, pero é que non tendo edificabilidade, o teu valor catastral non pode ser moi alto. Bueno, se abaixo, non tiño que estar dentro do casco urbano. Do casco urbano non se pode sacar. Pero bueno, para. Quieto, que eu non quero meter a pata que non son técnico. Eu traslado, si estas fincas, claro, é que ti date conta que aquí non podes, pero este de aquí pode, e estes de aquí ao mellor non lle dá o mínimo de finca, porque o 4.3 creo que son 350 metros, me falo de memoria, que igual me estou enfocando. Sempre se pode chegar a un acordo. Eu estou vendo que aquí todas estas fincas son así. De repente, se estas fincas cambian así, ao mellor cambian. E de repente, chegando a un acordo entre todos os propietarios, chega un momento que todos dades a vial. E se ora eu te meto en rústico, eu non meto nada, digo, os técnicos. Se de repente estás en rústico, aí non podes facer nada. Ahora, se aquí se chega o que é un parcelario, unha normalización de fincas, oye, poñémonos todos de acordo.
Estamos mirando contra norte-sur, miramos este-oeste e damos a viales. Estamos de acordo? Facemos un reparto. Iso é unha cuestión entre propietarios. E ese color amarillo que significa? Isto significa 3. Isto é poder edificar igual, vivienda unifamiliar, pero o único que cambia entre colores entre isto e isto é parcela mínima. Estamos falando de unha parcela de 300 metros que nos recordaron a máxima de 500. Estaremos variando aí. Eu creo que aquí incluso é menos, non sei se son 250 porque dá contra a Avenida de Portugal. Iso, se quere, eu podo explicar despois outro día porque agora non teño dato. Pero quero dicir que isto, ou que había outro amarillo, é licencia directa, unha parcela mínima e vivienda unifamiliar. Aquí non se pode construir edificio. Aquí se pode construir vivienda colectiva, aquí non. Aquí non. Aquí sí, aquí tamén. No gris, ordenanza 1, 1, 2, 1, 1, se poden construir viviendas colectivas. Polo tanto, é moi importante tamén, eu digo a veces a algúns veciños que nos preguntan e digo, non pensemos no 2017, no 2018, pensemos no 2028. Isto mellor no 2028, pois a vida dá moitas voltas e eu de repente, claro, teño aquí unha finca que non me dá, pero chego un acordo con outros, ou ven alguén que me compra, e ao mellor alguén que compra concentra aquí unhas parcelas e lle dá para facer 2 ou 3 viviendas, vale? Pero é unha posibilidad que ti tes. Se automáticamente estuvera nesta zona, aquí xa poden vir a facer o que queiras que non. Aí xa había que facer un proxecto de urbanización, aí habría que abrir un vial. Por lo tanto, cambia moito. Estar aquí cambia. Ahora me dis ti, vale, pero que eu a día de hoxe non podo facer nada e teño que pagar por ela. Ui, sí, eu non te vou mentir, claro que tens que pagar por ela, pero se non tes edificabilidade, o teu valor catastral non pode ser moi alto. Non pode ser moi alto. Non é o mismo unha finca que non ten edificabilidade que unha finca que ten edificabilidade. E esse lado é embaixo. Deixá-lo como lá que estava. Home, eu se pensades que é mellor que isto quede para patatas e para lechugas, pasamos aos técnicos e que tal, eu creo que non. Eu creo que sempre que hai unha posibilidade de que nun futuro chegue un acordo con alguén ou alguén chegue un acordo comigo e teña un terreno onde se pode edificar, eu creo que teño un valor, que teño que ir pagando por ele, sí, pero sempre teño un valor porque é un patrimonio meu que lle podo deixar aos fillos ou que sempre podo ter unha oportunidade, pero bueno, eso mellor é unha opinión miña que estou equivocado, pero é así. Había outra man levantada? Sí. Alto, por favor. Aproveitando que está aí esa diapositiva, esas líneas discontinuas negras, que son? Estas de aquí? No, as negras grandes. Esto? No. Esto? Ostras, pues me acabo de decir. Algo significa. Vale, bueno. Pero espero que non é nada malo. Vale. En un mismo plano. Posiblemente estaba pensando en eso, que seguramente son cables de alta tensión ou así que hai que recoller. Pero, pregunto-te. Vale, e tamén no mesmo plano, antes no que son de 2014, aí aparecía unha franja verde que indicaba que os terrenos eran inundables porque supuestamente pasaba rasoeiro. Supoño que eso estará correcto. A ver, aí vou facer unha aclaración. En principio seguimos mantendo eso así porque temos un informe favorable de Aguas de Galicia e de Medio Ambiente. Si cambiamos todo eso, tenemos que iniciar todo o proceso de volta a información que seguramente tarda un ano e medio. E, polo tanto, nos paraliza todo. Entón, os técnicos deciden que eso se manteña así e unha vez aprobado fagamos o cambio que vamos a facer. Polo tanto, se demostra facilmente que por aí non vai. Pero o informe está feito, polo tanto, é moi importante para poder aprobar un peixón, aparte de levar a pleno ter os informes favorables de medio ambiente, de costos, de patrimonio. Hai informes, isto aprobouse no 2014, hai informes que ainda están chegando este ano, 3 anos despois. Si temos que poder volver a levar, como se sei que hai un debate, eu xa advirto a todo o mundo, eu nunca contesto no Facebook, nunca contesto WhatsApps, nunca contesto Twitters, nunca contesto redes sociales. De vez en cando as leo, pero non contesto. Entonces, se alguén quere falar comigo, no meu despacho todos os días, martes e jueves, pero bueno. Que quero dicir con iso? Sei que hai un debate que se está trasladando, hai que facer unha segunda exposición pública. Eu xa vos digo que o goberno estamos en contra desa segunda exposición pública, pero me explico. Unha segunda exposición pública por qué?
como dixen antes, eu quero que todos os veciños vexades os planos, e nos vamos a aburrir de facer charlas para que vexades planos e poñelas na web para que o vexades. Ahora, unha segunda exposición pública significa volver a pasar todos os trámites de información de todos os organismos que teñen que facelo. Se o último recibimos fai meses, 2017, significa que se facemos unha exposición pública no 2018 e temos que pedir todos os informes, non aprobamos o PEXO no 2018 ni no 2019. Virán outros que o aprobarán, o cambiarán, o farán o que queiran. Que quero dicir con isto? A nós, se puderamos facer unha exposición pública solamente para veciños e propietarios, a faríamos encantado, pero xa durante 4 meses. Que pasa? Que unha exposición pública co trámite oficial require mandar informes de medio ambiente, de costas, de patrimonio, de defensa, e iso nos iba a parar totalmente o documento. Por lo tanto, vamos a facer unha exposición para que todo o mundo o conoza. E vamos a intentar que isto en un mes e medio este na web para que todo o mundo poda revisar. E vamos a preocuparnos e ocuparnos de ter planos para que todo o mundo poda verlos. Entonces, quería decir con eso, que como xa temos esos informes, nos agarramos a eso e o que queremos é falar cos veciños. E se podemos leválo ao pleno, un día o levaremos e intentaremos aprobalo, que para iso fai falta a maioría absoluta. Bien, máis, alto. Era por favor, que eu resolvi o Zoom de Rons, que en donde empieza, onde acaba, o acabar. O Zoom de Rons, espera un momento. O Zoom de Rons prácticamente o mesmo que había nas normas auxiliares. Por lo tanto, seguirán afectados. Todos os que estaban afectados antes van a estar afectados agora. Se recortou un pouco, pero a ver se son capaz aquí. E se podo agora le meto a pata. Se ve mellor? Vale, máis ou menos se ve máis, non? Vale. Entonces, como lles decía, se non, o Zoom, por onde vai? Zoom 71 Peri 7 é toda esta zona. Todo o que está en blanco dentro destes puntos negros, todo o que está en blanco nestes puntos negros está metido no Zoom. Aquí quero dicir que creo que antes chegaba por aquí tamén, na primeira exposición que fixemos chegaba un pouco por aquí. Ahora, como aquí hai un vial, donde termina o vial empeza o Zoom. Antes cogía todo. Antes cogía todo isto. Pero aquí hai un vial, pues, donde termina o vial, que antes era hasta aquí. Bueno, ahora, donde termina o actual vial, aí empeza. Bueno, mira, por favor, os terrenos que están cerca da playa, hai xunta depuradora. Aquí está xa a depuradora, por aí xa solo rústico, a delimitación, aquí hai costas, o límite de costas, aquí, estos terrenos de aquí, nada. E aquí entra algo aí? Como? Que queda como suelo rústico? Suelo rústico. Suelo rústico. A partir de aí, solo de aquí para baixo, a gandariña aquí queda con licencia directa, aquí o vial este queda recollido que antes viña un pouco máis para aquí, pero todo o demais para lá, depuradoras, e xa todo que vai para a Ostreira, todo eso, todo é suelo rústico. No, digo mesmo aquí na zona de Rons, aquí na playa de Rons, onde está a depuradora ronesa. No, eso aí nada, eso xa é por aquí está, no, este de aquí, esta sería esta zona. Baixamos pola gandariña, aquí á esquerda e todo para aquí. Sí, hasta o mar. Eso de aí nada. A ver se somos capaces de verlo no plano xeral. Quería saber... Espera, a ver se son capaz de ampliarlo no plano xeral. Se trae costas... No, non hai. Aí antes había unha proposta de viales e tal, pero xa nos dixeron os técnicos que iso é viable. A ver se son capaz de ampliar. Mire, como pode ver, isto era o que lle dicía, ¿sí? Isto todo é límite de costas. Todo isto é límite de costas. Bueno, pois todo o que está en blanco, aí non se vai poder edificar nada, porque non nos podemos meter no tema de costas, polo tanto non se vai poder edificar. Polo tanto, antes aquí había un Zoom que incluso había un vial para baixo que non tiña moito sentido, aquí unha rotonda, non sei se se acordarán, nada, aquí explotamos o máximo o límite de costas, pero o límite de costas nos impide ir máis para baixo, polo tanto,
o límite é costas. A partir de aí, os indumentos xa non podemos. Preguntan aquí, despois atrás. Aquí en Terra de Porto, aí onde había un astillero, que hai un... que os orderos chaman. No, no son así. É o sur, xa. O primeiro, Sí. que vou a poner... Que termina nunha casa, que é un camiño. Este. Sí. Aquí, Abaixo, na calle que entra por abaixo. esta. Esa, esa. Sí. Aquí hai dúas que reconocemos que se poden edificar Aí a fondo de esta casa. e aquí así, isto é como queda. Ese como queda. Hai dúas fincas. Donde aquí, Sí. xa. Isto, se queren, damos unha explicación técnica, se poden ir polo... Sí. E o temos, porque falamos desto. E nós dixemos, pero isto por que non se corta aquí se dá licencia directa se isto dá para aquí? Porque nós retrocedemos cando se cerrou a finca, deixamos xa 2 metros para atrás, De aquí. para que puderan dar volta aos carros. Vale, isto se pode... Que non Non tiñamos deixas por nada. qué. Que non Que tiñamos deixaste? Respeto. É que está falando contra min. No. Eso despois fora. Que deixou o fumeu. Perdón, un momento. Aquí, debates entre... Un momento. Eu non me nadie. Debates entre particulares fora. No. Debates entre particulares fora. Aquí vimos a falar do pexón de todos e entre todos. Entonces, calquera Perdón, déxeme falar un momento, por favor. Todos son... Déxeme falar un momento, por favor. Déxeme falar Foi un momento. voluntario, vale? Déxame falar Voluntario. un momento, por favor, que nos facer unha explicación. Aquí, todos somos libres de falar o que consideremos. Entonces, esta señora está facendo un planteamento, se é verdade ou non, pode estar equivocada ou non, pero eu sei o planteamento. Se non é verdade, poden falar fora, e se non, para iso hai xulgados. Ou se non están os técnicos. Ben, eu lles digo que isto, nós o falamos e o discutimos e os técnicos nos dixeron non, porque é necesario para o desenvolvemento desto, porque senón un dos dous, unha das dúas non é edificable porque non daba parcela mínima. Como non daba parcela mínima, iban a quedar mal unha das dúas. En calquer caso, foi a explicación técnica que nos deron, pero eu non teño ningún problema en dar esa explicación calquer momento. Son 400 aquí. A máis, xa lle digo públicamente que poda vir a oficina técnica para que se lle dé unha explicación de por que isto está aquí metido. E se é así, tal, que todo o mundo sepa que iso pode ser así, bien? Perdón, antes están ali e despois ali. Alto. A miña pregunta é sobre Agriños, por onde darnos. Esa zona que está afectada por costas, Sí. antes non era agrícola industrial. Ahora mismo está afectada por costas. É que ahora aí as actividades industriales que permita costas, pero non ides a poder, que non teño un plan, a ver se teño un plan un pouco máis. É que mira, Estaba posta como agrícola industrial. a ver, aquí, esta de aquí, non ves que había unha rotonda, un vial Sí. e tal. Isto, os técnicos actuales nos din, isto é unha barbaridade, por qué? Porque esta toda a zona é de costas, polo tanto, nós non temos competencia aí. Nós aquí non podemos ordenar nada ou propoñer nada, porque isto é de costas. A única que ten autoridade para facer algo aquí ou permitir algo aquí é costas. É costas. Entón, que nos marca o límite? A línea de costas. Mais falar nós non podemos. E aí vai quedar todo o suelo rústico. Si costas permite, por suposto, cetarias, depuradoras, actividades que necesitan coller o mar, claro que sí, pero ten que ter a autorización de costas, da Xunta, do Estado, da Consellería do Mar. É dicir, aí o Concello non ten competencia. Quero deixalo moi claro, non temos competencia. Se poden facer actividades vinculadas ao mar? Sí, entendo que sí, pero hai que ir á Xunta de Galicia ou Costas do Estado para pedir os pertinentes permisos. Por lo tanto, estes viales que se pretendían por aquí dar toda esta volta así, os técnicos me dixeron, son unha barbaridade, Costas xa che di que non, olvídate. Por eso, isto era o 2014 e por eso ahora, como ven, está limpio. Donde chegamos nós? Hasta donde nos permite a lei. Isto de aquí é suelo rústico de protección de costas. O sea, que cambiou.
Non pode. Ahora, a partir de aí, Especificamente industrial para depuradoras. para actividades vinculadas a mar, claro, de feito aí hai depurador, aí está a depuradora Grove, aquí hai depuradoras, hai outra, está Garavilla, Garavilla está na zona de costas. Iso xa é un tema que non se nos escapa. Si se pode permitir ese tipo de actividades, pero non me quero meter porque non é un tema noso, eso é, xa digo, Xunta de Galicia e costas. Por lo tanto, nós nos limitamos ao noso, e o noso é por donde marca a línea de costas, e é o que estamos facendo. Aquí no camiño este que se no anterior proxecto poñían como unha rotonda que iba polo camiño para ir para a playa, iso non... No, aquí, que daba contra a avenida do Conde. Aquí a pasar as de Forte. Aquí no camiño que vai para ir para a playa. Que poñían que unha rotonda, non? Sí, vou primeiro que creo que o que é, espera un momento. Que aquí non se ve moito, non? No anterior. No rojo. Aquí? No, ahí. No había un camiño aí que vai para a playa. Aquí? No siguiente, onde está o edificio? Ao lado do edificio. Aquí? Ese edificio? Hai un camiño que vai para baixo. No, eso se eliminou. Unha rotonda, tirábamos un garaje. No, eso es todo, sí, xa me acordo que había un equipamento público. A ver, era isto de aquí. A ver, perdón, por favor. A ver, un respeto que está unha persona. Sí, era isto de aquí, que despois había un vial e isto era un equipamento público e toda esta zona de aquí atrás. Todo eso desaparece. Isto ahora queda... Nada. Como poden ver, isto queda limpio. Nada. Eso todo quedou fora, eliminado. Eso está eliminado. Xa querían facer un... Nada, eliminado. No seu día, si podemos, por certo, aproveito, paréntesis, convido a todos se non foron a ver o cruceiro que puxemos aí en Canto d'Orxo e estamos intentando facer unha pasarela de madeira para chegar a ese sitio. E estamos intentando chegar a un acordo coa conserveira para que nos permitan facer un carreiro que lle podamos dar toda a volta aquí andando e salir precisamente por aí. Pero estamos falando dun sendeiro para que todos podamos... Exactamente. Ben. Todo eso es un... Bueno, a ver, sí, pero... Bon, voy ahora, voy. Aquí, si no me equivoco, es esto, ¿no? Estaba así, no se ve moito, pero era esto, ¿no ves? Que era todo así, a guieira. Bueno, pues esto era así, empezaba todo esto aquí, recorría toda esta área, todo quedaba afectado, ¿sí? Bueno, pues ahora la proposta que facemos é esta, quizá, esta, sí. Esta, por lo tanto, é licencia directa en todo ámbito, licencia directa en estes camiños de aquí que se pueden dar, por lo medio no, pero todos estes camiños que son viales é licencia directa. O SUN queda eliminado. Marisa. Bueno, eu diría que me pasaras o plano general do casco urbano. O general, o último. Sí. A ver si vai, non me falles ahora. Aquí, bien. Vamos a ver, falaste aí da ría cultural e iba a falar da Rasuei porque está a sistema de Antón que subía pola Carballeira arriba. Sí, pero eso... Pero estaba no plano cultural do Son e con todo eso. E agora permitir un pouquinho o terreno propiedade do Concello. É dicir, onde ten pensado facer o centro de día e o centro de salud. Iso vai nun plan parcial ou vai entrar xa directamente no plan? Porque é un lixo branco. No, nos que pasa? Que como estamos tramitando eso, xa mandamos a Xunta, eu espero que en noviembre nos informe favorablemente e despois levalo a pleno e aprobado. De tal xeito que o suelo para o centro de día e o centro de salud quedaría aprobado e como quede aprobado o incorporaríamos xa. Como non está aprobado por ahora, témolo así. Pero nós xa temos o trámite feito e eu, bueno, como falo moito non vou falar, pero
Eu espero que o ano que ven empecemos a construir un centro de día novo. A praia verde que se ve por ali, o Sueiro non. Sí, por eso digo. Pola carballeira. No, sabemos que está mal, pero está a conciencia. Hombre, claro, sube pola carballeira. O Sueiro toda a vida sube pola carballeira. Sí, alto, alto. Dúas. Ya son sub-9, creo que era. Ahora es una carretera que va a ir a detrás sin mar, ¿verdad? Sí. Espera un momento. A ver se son capaz de focalizar o sitio. Que aí é unha cuestión que tamén rodamos. Me falas desta daqui, de aquí. Esa. Sí. ¿A cantos metros queda esa carretera? De ancho. Pois, me pillas, pero temos que mirarlo. Non sou capaz aquí de verlo. A ver se son capaz aquí. Pero... Xa. É que nin aquí son capaz de verlo, macho. Non sou capaz de verlo, pero queda pendiente de consulta, sí? Non sei se pon 8 metros, pero queda pendiente de consulta. Y otra pregunta, donde quisieras que o ejemplo ese de que habría sovial por parte del ayuntamiento. Sí, pero hay otro plano, pero así más para arriba. Casi o último. Sí. O general. Este. Sí, ahí un poco, ahí más para atrás, ese mismo. Esa pinta blanca que sin gafas no me son muy bien. Sí, que se ve ahí. ¿Qué significa esa pinta blanca ahí? Ves moi ben. Ves perfectamente. Ves perfectamente e sin gafas. Non sei por que me dá que sabes esa parcela de memoria. Sí, es más casi todos los concejales. Dicía antes, esta zona de aquí non é definitiva, esta proposta non é definitiva. Nós temos falado moito, aquí vamos a ampliar o SUE todo isto para aquí, a ver se os veciños se ponen de acordo, e nós políticamente estamos pola labor de que aquí quede licencia directa. Por qué? Porque xa non necesitamos unha rotonda tan grande, porque aquí queremos facer vial de entrada e salida por aquí e dar volta. Por lo tanto, isto era porque en principio había unha proposta de baixar por aquí con un vial e conectar por aquí todo isto, que iba por aquí, por certo, pero iso ahora xa non ¿La pode ser. proposta que fixestes cando estabas en Amegrove, cando fora en Amegrove, que pasou con esa proposta aí? A proposta do vial aquí, Sí. interior, quedamos pendientes dos propietarios. E quen son? Eu lles podo garantizar que eu non. Quedamos pendientes dos propietarios, polo tanto, animo a todo propietario que este aquí ou propietario que se poda poñer en contacto coa maioría dos de aquí. Nós propuxamos facer aquí, era unha proposta, unha idea, pero que eran os propietarios. Aquí había unha idea de un vial por aquí porque daba coas testeiras, había que ceder, había que facer un reparto. A nós nos parece a mellor solución, pero estamos pendientes dos propietarios. Non pinta nada aí, non? Non pinta nada aí. Eu non teño nada aí. Entonces, por lo tanto, convido a todos os presentes que teñan propiedades aquí, en esta área, que pechemos unha reunión cos técnicos, falemos, discutamos e podemos chegar a un acordo. Ahora, esta mancha blanca aquí fai que nos acabou o rotulador, entonces espero que... No, tenía que ser deste color naranja. Daba igual. Daba igual? Ah, vale. Oído, cocina. Na detrás de Gadido na Vieira está un suelo desarrollado que aquí non aparece moi ben, pero vou intentar e ahora tendo ali. Aquí está como estaban nas normas. A de Don Jacobo. A Don Jacobo está metido dentro dun zoom porque xa estaban nas normas así e aí é que se aplica. Entonces, a ver se son capaz de chegar ao plano. Isto de aquí, pois, bueno, a de Garrido está aquí, isto xa quedaría fora, estas todas as casas quedan fora, todo isto queda fora, e aquí, que aquí é a de Don Jacobo,
quedaría metido dentro de un desarrollo. Dentro de un desarrollo. Os propietarios da maioría da parcela ou de toda a parcela están pola labor de desarrollar. Por lo tanto, se están pola labor, nós que deixamos así porque desarrollo. Vexo raro. A nós dixeronos que sí, pero bueno, é a opinión dos propietarios. Pero se tiño a familia me dan para atrás, xa me dirás. Eso é, todo é falar. Todo é falar. En principio están por desarrollar, entonces, a ver, por favor. Alto. Na zona conflictiva, onde está o hórreo? Na zona conflictiva onde está o hórreo. Eu quería escapar deso. É o mismo. Ah, sí. Espera. Sí, pero aquí se ve mellor. Amplío máis? No, Ves, coméntalo. sabes de canto se vai enchear? Si se vai enchear? A ver, en principio está proposto un anchear, que aquí non podo ver, e non me dá vista para máis. Te digo yo, 9 meses. 9 metros. Ti dis 9 metros? Pois pode ser 9 metros, como está afectada, 9 metros. Iso é a proposta. Que pasa? De onde ven esta proposta de anchear por aquí? Primeiro, porque por aquí non se pode, porque xa hai varias casas e non se pode facer. Bien, primer problema que hubo no seu día. Despois, había unha proposta de ampliar aquí un poquichiño para que aquí puderan circular autobuses. Pero o problema cal é? Que aquí ampliar isto para dar esa salida non nos parece moi lógica porque nós temos outra proposta. Por lo tanto, este é un dos puntos que posiblemente non quede como está agora. Non digo que vai a cambiar ou que vai a cambiar xa. É un dos puntos que estamos estudiando e posiblemente, pois, en vez de 9, quede a 6. Pero que, por lo menos, permita. Ahora mesmo non sei o ancho que ten. Ao mellor o que hai que facer é regularizar a alineación, pero non comer tanto, porque entendo que a nadie dos que están aquí parece se lle interesa darlle un piso máis. Entonces, bueno, isto é estudiando. Eso solo para unha salida para autobuses. Digo che que eso é a proposta técnica que nós non compartimos moi. Entonces, onde te toca? Aquí? Na mina, aí na punta do outro lado. Aquí? Abaixo de todo. Aí, esa punta todo. Eso desaparece todo. É unha casa que ten máis de 200 anos. Todas las casas, de la primera punta a la última, tienen más de 100 años. Eu creo que Donde se unhas casas que amplía, puxeron. donde se amplía el núcleo rural, a partir de las casas más antiguas. Vale, por eso digo que isto é un tema que falamos, nos sentamos, falamos. A min aquí, cada día estou máis convencido que o que hai que facer é intentar regularizar a alineación, porque ali vai un pouco torto. Eso é verdade. Se metes un autobús por aí e chega no cruce coa Avenida de Portugal, non chega. Sí, estamos de acordo, entonces, que ao mellor hai que comer un metro, ou, non, falo un metro, non sei canto é, pero hai que comer algo, sí, pero vámoslo a falar. Por lo tanto, non tomedes isto como definitivo, ahora tomade a mí, o meu ofrecemento, poñedevos de acordo, un día, me chamades, temos unha reunión cos técnicos e buscamos unha solución conxunta, de acordo? Queda da vosa mano, chamadme. Xa vexo que Joli xa me chama hoxe para o tes cara de momento. La ley protege todas las casas de más de 100 años. Supuestamente lo dice la ley del suelo. Las casas. Amplía el núcleo rural, amplía las casas de más de 50 años. Las casas, los muros, el muro aí son de bloques, xa non hai muño. A casa da punta, non. Vale. Entonces, eu non cerro a porta porque xa insisto, xa o dixen ao principio, xa o dixen ao principio, creo que se fixo mal, aquí había máis cancha para ampliar deste lado de aquí. Pero eso no es culpa nuestra, es culpa del ayuntamiento, de la licencia que se nos quiera quedar. No es culpa del otro lado. Que sí, que non estou dicindo que non. Entonces, Artículo 14, todos somos iguales ante la ley, mitad para ti, mitad para mí. non nos metamos coa Constitución ahora que... manipuladora. A ver, que manipuladora. Vale, entonces, a ver, por favor, si xa quedamos comprometidos para ter unha reunión, de acordo? E falamos de xa. Alguna cuestión máis? Sí.
Alá. Na zona da Carballeira, de Puntazo, por detrás donde era de Rego, ábrese carretera por aí. Aí hai unha proposta de abrir unha carretera porque xa están nas normas. Están nas normas postas. Espera, a ver se me dá. Mira, aquí está na de Rego por aquí hai un vial. Onde está o colegio? Aquí, este é o colegio. Estos son as normas. Aquí hai conchases, non? Conchases, aquí abre dirección Carballeira, aquí se abre tamén así, aquí había como outra e aquí hai outra que atravesa así. Vedes? Vale. Ahora, mantemos esas e é certo que aquí hai unha como que se abre para conectar isto de aquí. Pero onde está de Carlos Rego aí, onde era de Carlos Rego? A de Carlos Rego, se non me equivoco, debe estar por esta zona. Por aquí. Por aquí. Por aquí. Como? Perdón? No 90 non sei que, eu por aquí de permiso para facer unha loxe, xeralmente aí que estaba nos planos proyectado un vial de 8 metros que salía ao largo da nosa casa na Carballeira. Sí. Atravesaba a horta. Que debe ser esto. Este. Ahora un pouco máis, sí. Podemos, eso se pode mirar. E eso está, vai a ser, non vai a ser. Isto que permitiría darlle edificabilidade a todos estes. Todos estes. Sería abrir o vial e dar edificabilidade. Como abrir este vial? Este é un dos que estaba falando antes, dos viales este. E este, deses viales que ao mellor pode abrir o Concello, a cambio de que os que o teñan edificabilidade paguen cando podan edificar. Porque date conta que curiosamente aquí, polo ancho de vial que é, se está permitindo baixo, creo que é máis 2 e baixo coberta. O sea, E cale o aso que ten aí ahora? isto ahora non me acordo se son 12 metros ou unha cousa así. É que non vexo os números, pero podo xo decir que aquí non teño papel. Sí. Donde había unha mancha blanca. Donde había unha mancha blanca. Esa zona non se vai tratar agora, porque... A Osuel 11. No, non sei. A carretera que ti decías que iba a abrir o Xuntamento, eu entendo. Hai algún cara que ten os planos na casa, pero... Tes. Vaya jafas que tes. Estou movendo Marco. Para que me pasei, non? Vamos a ir ao plano xeral. Bien, estamos falando deste vial, non? Sí? Si había para poder ver o ampliado, simplemente. Non me dá moito máis, pero... Que, claro, mentre non o poñades público, non se sabe. Eu non teño conocimiento de como vai quedar. Eu convido a que a partir do lunes ou martes te pases pola oficina técnica e o preguntes, sin problema ningún. Vas ali, preguntas ou miras, vanche dar explicacións, e este tramo, isto que che digo eu, era o que nós estábamos pola labor de abrir para facilitar o desarrollo deste terreno de aquí, porque a día de hoxe non hai nada, non hai vial, se non hai vial non podes. Como nos interesa para desviar tráfico para Garavilla e para a zona de aquí, porque como vedes aquí tamén hai outro vial que conectaría coa zona industrial, e intentar evitar que cada vez pasen máis os vehículos por Porto Meloxo, como isto sería interesante de xeito estrutural para o Concello podería abrir, anticipar a apertura deste vial. A partir de aí, o que vai edificando ten que ir pagando a parte que lle corresponde. Ahora me dis ti, me queda finca edificable ou non? Xa non sei. Claro, creo que é Era por ver un pouco ampliado despois. Vale, pois Pero é de costas, non é ayuntamiento. Como? É de costas. A ver, sí, despois alto, menos. Hablamos antes de Terra de Porto. De? Hablamos antes de Terra de Porto. Onde está o como se chama, dos rapaces? Os rapaces. Está aquí, esto. Ben, aí entrase a Hortos, non? Sí. Donde falaban antes dese pior nunca había. Sí.
vai quedar aí tráfico contrario fijo? Esta zona, non? Terra de Porto, Portos, está aquí o Orre, está aquí a Fonte, e isto sí. É que aquí ten difícil solución. Por qué? De doble sentido, dices? Sí, y quedó. Claro, ten difícil solución. Vai quedar aí doble de verdad. Entonces, ¿Eso lo van a solucionar? como facemos? Se pode solucionar se se desarrolla isto ben, se desarrolla isto máis ou menos ben, pois o mellor se pode ir desviando, pero que a día de hoxe casi todo o mundo usamos este atallo que hai por aquí, ou de máis Ese atallo non se pode levar por os radiantes? Eso é decisión de cada uno. Porque aí... Por favor, que hai máis preguntas? Mira, quero saber aqueles serradillos que hai no cementerio novo. Si se pode edificar, bueno, eu xa non digo edificar, que eu non vou facer Si queres, eso casi falamos mellor o día que falemos en Cominiño, porque vamos a falar aquí. Como? Temos o plano aquí. Espera. Eso vou, non te subes hasta ali. non subo hasta ali. Isto era como quedaba antes, sí? ¿Te Quería acordas? saber, claro, Quedaba... porque xa fixemos dúas alegacións, porque... Isto todo tiene que non estar en contra destes... Porque que aparcamiento do cementerio. Se estuveren a venda aquelas terras, por que nos comprou o ayuntamiento? Por que eu teño que comprar unha terra para lle dar servicio ao cementerio? Calma, aquí. Aquí. Claro. Esta parte de aquí, esta parte de aquí, cando se abre o vial para o centro de día, esta parte de aquí sí que queda edificable. Pero ali, eu xa perdín 7 ou 8 metros de largo diante xo vin, porque aquela carretera, ali era un camiño de pés, e ahora é unha carretera que ali aparcan os coches. Xa, pero ahora... Queremos os vecinos. É que ahora... Pero ahora quedará asfaltada, urbanizada e, por lo tanto, contra aquí se vai poder... Vale. Se está aí, Bueno, imagino que en términos generales estamos de acuerdo con que se presenta, por tanto seguimos traballando así, e isto do que se presentou hoxe ao que vai a quedar ao final, menos os puntos críticos que falamos, vai quedar así,